Este domingo a arte será parte da paisaxe de areada secada en a illa de Arousa. O seu Pinar acollerá a mostra Alén Mar, exposición efémera. É un proxecto pioneiro e innovador en Galicia, a pesar de que hai este movimento Land Art, pero nunca é o tema de que saliran fotografías o tema de pintura para que estuvera nun espacio natural, como pode ser entre unha zona de pinar e unha zona de praia, e ainda por encima a praia está condecorada con bandeira azul. A exposición desenvolverase entre as 10 da mañá e as 10 da noite e estará composta por 8 fotografías do grupo de fotógrafos A Retrateira e por 15 obras pictóricas da pintora Dores de Alegro. 4 fotografías da illa, que son específicas da illa, e outras 4 alén mar. E non digo máis, porque prefiro que veñan a facernos unha visita. Hai obras que están vinculadas co que son os posibles ancestros da illa de Arousa, como se fora o antes e o actual, non? Son dúas figuras un pouco máis realistas do que suelo facer, arte abstracto contemporáneo. Dende o primeiro momento, o Concello amosou plena disposición a acoller esta exposición, destacando a importancia de que escollan a illa como escenario. É importante para nós que cada vez máis este tipo de artistas e asociacións pensen en nós pois para darlle visibilidade aos seus proxectos, que me consta que en este caso son de altísima calidade. Sacar as fotografías e as obras pictóricas das paredes habituales que veñen sendo as galerías, salas de exposicións e museos. Ademais da exposición haberá varias sorpresas, incluso está previsto que a pintora Dores de Alegro pinte un cadro en directo.